Esta é Josefina, unha veciña de Chantada que lle encanta facer labores na casa, e disto saen estas preciosas bonecas de lá. Están expostas na Casa da Cultura de Chantada e, como non podía ser doutro xeito, as que viñeron a esta exposición son todas con motivos de Nadal, unha actividade que a Josefina lle encanta e leva facendo dende moi cativa, a pesares do traballo que dá. Isto dá bastante traballo porque a veces hai que facer e desfacer, non sempre che sale ben. Entonces, teñen bastante traballo. Facelas, coselas, rellenalas, teñen moitos detalles pequeniños que levan moito traballo e hai que as facer con liusiñas para que queden bonitas. Con que material están feitos? Isto está todo con lana. Lana e despois o relleno, un relleno normal, desto das almohadas. Cosidas e nada máis. Un traballo que serve de lecer para esta chantadina e que non adoita vender, pero tampouco se descarta se a alguén lle interesa. No, para vender no, me gusta, é unha afición que teño elas que me gusta moito facelo e tamén me gusta enseñar a xente que queira aprender a facelas. Tamén me gusta enseñar. Me gusta incluso que a xente... É que hai pouca afición a isto. As labores, aquí hai moi pouca afición, pero a que sepa calcetar, se empeza a facer unha, siga facendo nelas, porque é moi bonito, cando terminas de facela queda tan bonita que te engancha, digamos, a seguir facendo nelas. Bueno, sin duda tamén é un bon regalo para facelo, non, artesanal e regalalo, non? Sí, yo creo que sí, vamos, a mí pareceme que é un regalo moi bonito. Eu teño regalado moitas e teñenlles gustado muchísimo, sí. Pero aquí non hai afición a facer estas labores. Bueno, pois a ver se se animan, porque profesora xa temos. Pois sí, eu invito a miña casa sin interés ninguno a enseñarlles a facer a que queira ir á miña casa a aprender, sí. Porque me gusta que a xente aprenda, que non se perda de facer estas cousas. É como as muñecas outras labores que tamén se fan, como macramé, como vainicas, como bordados, moitas cousas. A mí gustame que a xente aprenda, sí. Ademais, algunhas teñen sorpresa, como esta que son dúas bonecas nunha soa, pois se queren aprender xa saben. E mentres non se achegan ata alí para velas, deixámolos cun adianto do que poden atopar nesta mostra de fermosas bonecas de lá.